Ola, benvidas e benvidos a esta nova canle, Vaia adestradora emocional da risa. O obxectivo principal desta canle é que nos juntemos para falar sobre emocións, para coñecer un pouco máis a risa como a ferramenta vital que é para gozar de unha mellor saúde, non somente de un mellor ánimo, e sobre todo, para coñecer as emocións, saber que son e para que serven. No tempo que eu levo traballando cos conceptos da enxeñería emocional, decátome de que hai moitas persoas que falan con respecto ás emocións con verbos como controlar, xestionar, e a mí son verbos que non me acaban de encaixar porque son verbos, son accións que non me permiten fluir. Cando a mí me preguntan, pódense xestionar as emocións? A miña resposta é sempre a mesma, non. Eu creo que non. O que podemos xestionar é a información que nos dan as emocións. As emocións son algo moi primario e son algo automático, que nace nesa parte que non é consciente do cerebro e algo moi inmediato. O que nós podemos controlar ou xestionar son os sentimentos que nos crean as distintas situacións que vamos vivindo na vida. As emocións é algo demasiado rápido como para poder controlalo. Aínda sendo posible controlalas, a miña opción nunca é a de manipular, senón a de escoitar. Que me está dicindo as miñas emocións? Observo que o que hai, observo se realmente están reaccionando ante un estímulo que realmente as moviliza ou están intentando tapar outra emoción que me costa máis aceptar. Gracias a estes intercambios de colocar unha emoción cando en realidade a situación pide outra distinta, de estes intercambios vanse creando as disfuncións. E a través da disfunción, a través do que non funciona ben, é a través do cal eu propoño traballar. Porque cando estamos ben, non nos paramos a pensar que emoción estamos sentindo, nin que tocaba, nin que deixaba de tocar. Cando estamos ben, fluímos na vida, gozamos da vida. Deixámonos levar, e iso é o natural. Agora ben, cando eu non me encontro ben, cando hai algo que está facendo fricción, cando hai algo que non resona ben, podo pararme a pensar, vale, que está sucedendo? Que está sucedendo no meu presente para que eu teña esta situación, esta sensación desagradable que ademais me crea unha situación complicada na miña vida, máis ou menos. Aí é onde podemos traballar. Eu podo observar que é o que estou sentindo e podo observar que é o que pide a situación, sentir. E observar que seguramente, casi seguro, non encaixe o que eu sinto co que a situación pide. Polo tanto, seguramente terei algunha emoción cambiada de sitio. Para que vos fagades unha idea, vos a poñer un exemplo moi sinxelo e que eu creo que case todas as persoas nos ten pasado. É o seguinte, teño que sair a traballar, por exemplo, a un lugar en onde teño que chegar a unha hora e cando vou a sair non atopo as chaves do coche. Que é o que fago habitualmente? Que eu salgo con prisa e non atopo as chaves do coche. O máis natural, non é o máis natural, senón o máis frecuente é que nos enfademos. Pero será posible? Porque ahora onde van as chaves? Porque basta que eu necesite para que desaparezcan. O que facemos é enfadarnos. O que facemos é poñer rabia. Se non somos capaces de salirnos fora desta situación, que a poño como algo moi sinxelo, pero algo moi cotiá, e observar ante que situación estou. Realmente estou ante unha perda, perdín as chaves do coche e probablemente estea perdendo a posibilidade de chegar a tempo ao meu traballo. É unha perda. É unha perda se eu estudiei as emocións, sei que a emoción que corresponde a que me pode axudar a seguir adiante sería a tristeza. Por qué? Porque a tristeza axúdame a aceptar esa perda e buscarlle unha compensación.
Se eu o que poño é rabia, o que fago é enfadarme e dar voltas, pero non chegar a nada. Quedarme aí, atascada, non podo avanzar. No momento en que eu me conecto coa tristeza e digo, vale, as chaves están perdidas, vamos a pensar. Pensar é a acción que fai a tristeza. Moita xente pensa que é chorar, chorar pode ser unha consecuencia de, pero cando a tristeza funciona ben o que fai é pensar. E pensa, a última vez que as vin, donde estaba eu? Pois cheguei e fun correndo ao baño porque tiña prisa e necesitaba ir. Ah, pois ao mellor están ali, pode ser que vaya e as atope. Non? Isto solamente sucede se eu me permito pensar. Pero tamén pode ser que acepte que as chaves non están e entonces intente buscar unha compensación. E a compensación cale, vale, as chaves non están, donas por perdida, pero podo avisar a alguén para que me veña a buscar. Podo baixar e chamar un taxi e intentar chegar pronto ao meu traballo. Estes mecanismos que nos normalmente de xeito automático facemos, pois a veces fan que a nosa vida poida fluir libremente e que haxa menos percances ou todo o contrario, que haxa máis trabas. Para iso a mí pareceme importantísimo esta ferramenta da comprensión emocional para facernos conscientes de cantas situacións na vida estamos recibindo como se foran outras, cantas perdas estamos recibindo como se foran injusticias, ou cantas injusticias recibimos como se foran perdas, ou cantos medos nos sentimos como se fora unha injusticia, ou con todo este abano que nos permite mesturar as 6 emocións coas que se traballa na enxeñaría emocional, que serían medo, tristeza, rabia, orgullo, amor e alegría. Traballando con estas 6 emocións principais, podemos elaborar un cadro no cal aparecen as distintas disfuncións que se crean do intercambio inconsciente de estas emocións. Dar claridade e dar consciencia a este mapa vai nos axudar a poder xestionar mellor as situacións da nosa vida. E igual que aprendimos a funcionar deste xeito atropellado a base de repetición, pois podemos poñelo ao noso favor e utilizar a repetición para volver a conectarnos co ser que nos traemos, coa esencia do noso ser, co fluir das emocións. Ben, se che interesa todo isto que che acabo de contar, pois xa sabes o que tens que facer. Quedarte por aquí, por aí, donde pon suscribirse, aí podes anotarte, darlle a campaíña e que cada vez que subo un vídeo falando de estos temas, te poden avisar. Ben, se chegaches ata este punto, douchas gracias. Mándoche un bico e a benvida a Baia Adestradora Emocional e da Risa.